Boa noite a todos e a todas. Iniciamos o pleno ordinario do mes de decembro. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión plenaria ordinaria anterior do 27/11/2025 e da sesión plenaria extraordinaria e urxente de data 2/12/2025. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 2, expediente do Plan Especial de Dotacións e Infraestructuras no lugar de Rumbo, aprobación definitiva. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Traemos a pleno para a súa aprobación definitiva o Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións nun ámbito de solo rústico no lugar de Rumbo, que redactou o arquitecto don Javier Nogueiras Mascareñas e promove a Mercantil Valle de Rumbo SL, para o que se ordena detalladamente un ámbito de solo rústico dunha superficie de 52.454 metros cuadrados. O plan foi aprobado en Xunta de Goberno inicialmente o 11 de abril de 2022 e provisionalmente o 29 de xullo de 2024 e o 30 de xullo de 2025, e conta con todos os informes municipais, autonómicos e estatais favorables. Cabe destacar que constan no expediente a Declaración Ambiental Estratéxica, considerando ambientalmente viable o plan especial, formulada pola Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático, o informe favorable da Directora Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo, de 10 de setembro de 2025, preceptivo e vinculante, sobre a legalidade e a tutela dos intereses supramunicipais, así como sobre o cumprimento das determinacións establecidas nas directrices de ordenación técnica e nos plans territoriais e sectoriais, e os informes favorables emitidos polo arquitecto e o secretario municipais. Polo que agora, unha vez que xa foi ditaminado favorablemente na correspondente comisión informativa, propoñemos ao Pleno Municipal a aprobación definitiva do documento achegado o 26 de marzo de 2025 do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, PEID, nun ámbito de solo rústico no lugar de Rumbo. Esperamos contar co seu apoio. Moitas gracias. Ben, abrimos unha quenda de intervencións. Algunha intervención? Non? Sí? Non. Señor Chouciño, adiante. Grazas, señor alcalde. Unha vez máis, ven a pleno un plan especial de dotacións e infraestructuras en solo rústico. Figura que recolle, certo, a lei do solo, pero que, desde logo, políticamente, pois non é nada interesante. Temos que lembrar, unha vez máis, que o Pesón de Culleredo leva desde 2013, 12 anos, con unha aprobación inicial únicamente. Según nos ten recordado incluso o señor alcalde, iniciada a redacción en 2008. Por eso mismo, Culleredo ten un plan que en aquel momento se chamaba PGOU, Plan General de Ordenación Urbana, que non municipal, que é do ano 93, se non me equivoco. Esas son as normas que rixen Culleredo en este momento a nivel urbanístico. O PXOM creou moitas expectativas cando se tramitou. E esas expectativas son as que fan que a xente, a señora María, o señor Manolo, pois estean esperando que pasaba co anuncio de pois, que se iba a poder construir nos terrenos que tiña ao lado da súa casa, estas cousas, pero é que incluso se fíxose un esforzo por parte da veciñanza de informarse, de presentar alegacións nos casos nos que non había acordo co proposto, fíxose todo un traballo de envialo á Xunta para informar, a todos os informes que eran precisos, de estradas, de estradas da Xunta e do Estado, das cuestións aéreas, etcétera, de Aguas de Galicia, e a día de hoxe seguimos como estábamos. Malia as innumerables anuncios en prensa, señor Riobó, de que xa vai estar, de que se vai empezar, de que se vai retomar, de que se vai recoller, pero eso non evoluciona. E mentras tanto, mentras non temos un PXOM que nos permita todas as cuestións, non só urbanísticas de desarrollo de vivenda, senón tamén de desarrollo de solo industrial, de solo para equipamentos, de permutas que iban recollidas, que temos falado aquí, tamén no propio PXOM, pois eso sí que está parado e non avanza. Mentras tanto, como decía, Os plans especiais de equipamentos en solo rústico recalifican solo para que se poidan facer pois cuestións como se fixo na ampliación do Casino da Coruña, que está na Zapateira, ou como o Colexio Británico, que se está facendo ahora en Sésamo. Falábamos esta mañán del, e volveremos falar, porque hai moitas queixas veciñais sobre aquela cuestión, pero a respecto da situación urbanística, pois tamén non tuveron vostedes ningunha dúbida en facer unha aprobación dun plan especial para que o que era solo rústico se convirta en solo urbano. Ahora ben, esta cuestión de unha residencia de anciáns para Rumbo, xa está en preparación outra na Zapateira. Todos equipamentos privados. Nunca se utiliza esta figura para equipamentos públicos. E, mentras tanto, mentras uns estamos loitando por un colexio de secundaria no rural, por unha residencia pública, por un centro de día, pois o que prosperan son colexios privados, residencias privadas, e din, é que teñen todos os informes da Xunta, non, faltaría máis, home, é que é o modelo do Partido Popular. Parece que o PSOE pois vai a rebufo desa política. En outras cousas discuten e escenifícanos, pero no que importa, que son estas cuestións, no que lles importa, non hai ningún problema para poñerse de acordo. Mentras temos escoitado a uns decirnos que nos metamos no goberno, a outros dicirnos que presentemos unha moción de censura con eles. Bueno, pois agora comprenderán como de ningunha maneira son compatibles as políticas do BNG cas súas. Por tanto, concluyo, o privado avanza en Culleredo e o público permanece estancado e os intereses da xente do común tamén permanecen estancados, como dixen ao principio. Nada máis, moitas grazas. Bueno, coincidirá comigo en que é un dereito que contempla a lei e é unha figura totalmente legal, non? Eso é moi discutible, non é unha obligación. É potestativo. Pode desenvolverse ou pode non desenvolverse. É potestativo. Perfecto, pero é legal. Moi ben. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Cos votos favorables de Grupo Popular, Grupo de Goberno Socialista, abstención de Alternativa dos Veciños e voto en contra do BNG. Sí, correcto. Moi ben. Punto número 3, expediente POS 2026 de gastos sociais. Ten a palabra a concelleira de Benestar Social. Gracias, alcalde. Bueno, lo que traemos un año más es el POS Plus 2026 social, en el que el importe que se nos da por parte de la Diputación se solicita son 169.244,29, que irían destinados a gasto corriente, para financiar los salarios de dos trabajadoras sin auxilio administrativo por importe de 131.831,37, para ayuda de emergencia 19.485,56 y para equipamiento informático 17.927. Por lo que se propone al Pleno aprobar el siguiente acuerdo: participar en el Plan Provincial de Cooperación de Obras y Servicios de Competencia Municipal POS Plus Adicional 2026 de la Diputación Provincial de La Coruña para el financiamiento de gastos sociales extraordinarios. 2. Comprometerse a hacer constar la colaboración de la Diputación de La Coruña en toda la información que hagan de las actividades o investimentos subvencionados, así como, en su caso, en la página web o en redes sociales. Y 3. Facultar expresamente a Alcaldía para todo lo relacionado con la tramitación y la gestión del presente acuerdo y el correspondiente expediente. Por la importancia que tiene el POS social, como es lógico para todos, solicitamos su apoyo. Gracias. Algunha intervención? Sí, señora Izaskun. Gracias. Mira, solamente quiero recordar algo muy concreto. En el 2023 habíamos traído una moción relacionada con los PEIs y de estas ayudas de emergencia, en la que pedíamos tres cosas muy básicas. Más personal estable en servicios sociales para reducir los tiempos de respuesta, revisión de los requisitos y de las cuantías adaptadas al coste real de la vida y actualización del reglamento para que más familias pudieran acceder a esas ayudas. Han pasado 2 años y la pregunta sería qué avances concretos se produjeron y si se reforzó el personal de forma estructural o seguimos dependiendo de contrataciones temporales. Y con respecto a otro dato que creemos que no debemos obviar es en los ejercicios anteriores no se ejecutó en totalidad el presupuesto destinado a la transferencia a las familias. Entonces, hubo dinero disponible que no llegó a quienes más lo necesitaban. Entonces, consideramos que eso es especialmente grave y también exigimos, compromisos claros, que el refuerzo de personal en servicios sociales sea estable y duradero y que las ayudas lleguen a todas las familias vulnerables y a tiempo y no cuando ya es tarde. Gracias. Solo un matiz antes de ceder la palabra. El hecho de que sobre cuantía económica no significa que no llegue a las familias, ¿eh? Eso hay que matizarlo. Que sobre no significa que no llegue. Sí, pero lo que habíamos quedado es que había familias con necesidades que, modificando el reglamento, se podría llegar a más familias. Queríamos saber si se cambian los requisitos para que más familias puedan optar, si hay un dinero destinado a eso y no se gasta, pues porque o no se cumplen los requisitos, pero realmente hay necesidades, lo ideal sería modificar eso para que más familias pudieran optar. Entonces, queríamos saber qué avances ha habido con respecto a ese tema. Concelleira. Sí, gracias, alcalde. Es un tema, lógicamente, que nos preocupa a todos, sobre todo a los socialistas en este caso. Lo que sí le puedo decir es que el reglamento de PEIs ya está redactado, ya se incrementa la cantidad, pero ya no de ahora, ya de atrás. La cantidad que se presupuestó en base a ese reglamento, que ahora mismo es un borrador, está para fiscalizar y lo traeremos a pleno en breve. La idea es esa, traerlo a la mayor brevedad posible. Ese incremento en el presupuesto no quiere decir, como bien decía el alcalde, que no es que no llegue a las familias. Todas las familias que solicitan los PEIs se les conceden. ¿Qué pasa? Que se les concede la cantidad que está en el reglamento en vigor. No podemos dar la cantidad que está en el reglamento en un borrador, evidentemente, porque estaríamos prevaricando, evidentemente. Entonces, ese borrador existe, ese borrador está en fiscalización y el momento que tengamos el ok del interventor se traerá a pleno para que tenga el apoyo de todos vosotros, eso espero. ¿Y cuánto tiempo ha estado ese borrador desde el 2023 redactando y cuándo creen que lo van a traer a pleno? Si nos puede dar una fecha más exacta. Fecha exacta no te la puedo dar porque te estaría mintiendo, porque no sé lo que va a tardar el interventor en fiscalizarlo. Pero el borrador está ya finalizado. Y es más, en ese borrador se han incluido las becas comedor que se han hablado en muchas ocasiones aquí en este pleno. Van incluidas. De manera que beneficia al ciudadano porque no tiene un plazo fijo y el importe es mucho mayor. Y la facilidad de toda la parte legal, que como se estaban sacando no nos lo permitían y para saltarnos todas esas, bueno, la contestación la tenéis cuando os hemos enviado el tema, por eso sabes que hay un reglamento de PEIs en borrador, pero bueno, que incluye muchas más cosas e incrementa, creo que a 3 veces el IPREM sube el importe, ¿vale? Procedemos á votación. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Punto número 5, parte de control. Moción do Grupo BNG para poñer en coñecemento da Comisión de Competencia o contrato das luces do Nadal. Ai, perdón, disculpen, me saltei un punto sin querer. Punto número 4, dación de conta das resolucións da Alcaldía e Concellerías Delegadas. Punto número 5, moción do Grupo... Gracias. Punto número 5, moción do Grupo BNG para poñer en coñecemento da Comisión de Competencia o contrato das luces do Nadal. Non sei quen ten a palabra... Señor Chouciño, adiante. Moitas gracias, señor alcalde. O procedimento de licitación do alumeado de Nadal de Culleredo iniciouse cando xa se superara o prazo que establecían os pregos de contratación técnica para a data na que tiñan que ser instaladas. O 28 de novembro de 2025, mediante a resolución 2366, aprobouse o expediente de contratación mediante procedimento aberto con multiplicidade de criterios de adxudicación do alugueiro de instalación de iluminación decorativa de Nadal correspondente aos anos 25-26 e 26-27, un contrato para Dous exercicios, para dous Nadales, para entendernos. Por un importe base de licitación para os 2 anos de 186.677 euros, impostos incluídos. A adxudicación, cunha baixa irrelevante no importe, foi o 16 de decembro e a formalización foi o 18 de decembro. Por eso empezamos dicindo o de que se iniciou a licitación antes de que... Perdón, despois de que tuvera que estar cumplido o contrato. Só se presentou unha empresa, Iluminaciones Santiaguesas SL, que por tanto foi adxudicataria. O contrato é de execución imposible, posto que, tendo o contrato adxudicado o 16 de decembro, é imposible que se poida cumplir a exixencia dos pregos de ter instalado o alumeado de Nadal na terceira semana de novembro. Eso era o que decían os pregos de contratación, que tiña que estar posto a terceira semana de novembro. Mal vamos e empezamos a licitación o 25 de novembro e o temos formalizado o 18 de decembro. Malia iso, non parece ser un obstáculo e non só non reformaron os pregos nin se pediu unha compensación á empresa, senón que non se dubida en adxudicar por dous exercicios por un importe idéntico cada un deles. Ou, por dicilo de outra forma, imos pagar dous exercicios cando nos dan o servicio por un e medio. Se xa con esta situación sería desexable que a Comisión de Competencia de Galicia revisase o procedimento, máis aínda cando a situación non é nova e cando o Goberno Municipal de Culleredo está advertido de posibles prácticas que non cumpren cunha efectiva competencia polo Consello de Contas de Galicia no seu informe de data de 26 de xuño de 2025. Entre outras cuestións que decía o informe do Consello de Contas, decía que eran posibles prácticas contrarias á competencia que se presentara solo unha empresa. Moito máis cando repasamos como foi en anos anteriores e vemos que se repite o modus operandi no que o Goberno Municipal de Culleredo, de forma recorrente, non parece ter ningún interese en conseguir uns prazos que permitan que se presenten empresas a un contrato de altísima compoñente estacional e para que as empresas buscan ter colocados os seus servizos e produtos con antelación e, consecuentemente, aqueles concellos que se retrasan na liquidación deixan de interesar ás empresas que se apuraron presentar ofertas nos concellos que sí se anticiparon suficientemente para obter propostas de varias empresas que permitan obter mellores servizos e prezos. Cómpre facer a seguinte observación. A única excepción dos últimos 10 anos é o exercicio 2022-23, no que parece que por asegurar por parte do señor alcalde e do goberno municipal un servicio ben perceptible pola cidadanía, e hai que dicilo por evitar críticas como as que estamos vendo estes días, o goberno de Culleredo sí fixo unha oferta con máis antelación e non así non incorrer en risco de atraso que este ano se evidencia. O quedou en que foron varias as empresas que aquel exercicio se presentaron e que concluíu en que a adxudicataria foi outra empresa distinta á dos últimos 10 anos. Morales Iluminación SL, despois de superar con 24 puntos no concurso respecto de 19 que quitou a segunda empresa Iluminación Santiaguesas, que é esta a que quita os 9 anos restantes adxudicación. Entonces, hai que resaltar que neste proceso, no que si houbo concurrencia de máis empresas, Iluminación Santiaguesas SL non superou a puntuación mínima da primeira fase do procedimento que se exixía nos pregos de contratación. Son públicos, están no portal de contratación, podes consultar calquera que queira facelo. De conformidade co establecido na cláusula 14.1 do prego de cláusulas particulares, as empresas que non superan a puntuación mínima de 20 puntos na fase 1 non continuarán no proceso selectivo. En consecuencia, só continuará no proceso selectivo a oferta Moral Iluminación SL ao non ter acadado as ofertas presentadas por Iluminaciones Santiaguesas SL e outra máis. Eso era o que decía o procedimento de licitación do ano 2023. Insisto, o único ano, 22-23, no que foi adxudicado a unha empresa distinta nos últimos 10 anos. Temos aquí as datas nas que se someten a liquidación, 2014-15 o 22 de outubro, 15-16 o 5 de novembro, O 17, 18, o 29 de novembro, 19, 18, 19, o 15 de novembro, e así sucesivamente. Por todo o anterior, en base á lei, ao artigo da 49 da Lei 15 de 2007 de 3 de xullo de Defensa da Competencia, propoñemos ao Pleno da Corporación adoptar o acordo de poñer estes feitos mediante a remisión deste texto en coñecemento da Comisión Galega de Competencia, o organismo que por lei ten atribuída velar pola competencia nos contratos públicos, para que, de atopar que os feitos relatados constitúen condutas prohibidas por lei, incoe expediente de instrucción. É dicir, que lle pidamos a opinión a ver que lle parece este tipo de prácticas. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Chouciño. <clears throat> Algunha intervención neste sentido? Concelleira de Facenda. Moitas gracias, señor alcalde. Saben vostedes perfectamente que o prego de condicións administrativas que prevalece sobre o de técnicas xa establece a prevención de que a empresa que resulte adxudicataria o primeiro ano dispón dun prazo de 5 días desde a formalización do contrato para instalar o alumeado de Nadal. Polo tanto, non é certo que o contrato sexa de execución imposible, como vostedes afirman, tratando de confundir á cidadanía. O contrato adxudicouse por 2 anos porque así o establecían os pregos e a empresa adxudicataria cumpriu co prazo establecido no prego de cláusulas administrativas para a instalación do alumeado de Nadal, polo que non debe compensar o Concello con ningún atraso porque non existiu. O que se buscou desde o Concello con esta licitación por 2 anos foi encontrar un equilibrio entre as dificultades de licitar a tempo e o sometemento á concurrencia periódica dos contratos, establecéndose un prazo para que non houbera que estar todos os anos licitando o mesmo, pero que tampouco fora de tantos anos que non permitise sometelo á concurrencia competitiva. E é certo que no afán de tramitar o expediente con todas as garantías, dotando da maior seguridade xurídica, se produciu un retraso na contratación que levou a que o contrato se adxudicase un pouco máis tarde do que houbera sido desexable. Pero non se pode confundir un retraso na tramitación con un dolo na adxudicación. En relación coas súas acusacións, cabe sinalar que o informe do Consello de Contas, ao que vostede se remite, non di que se producira ningunha práctica colusoria, senón que se limita a reproducir o que vostede di nas denuncias que presentou ante dito organismo. Pero non encontrou ningunha práctica colusoria, senón que se limitou a archivar o expediente. Claramente, do contido da súa moción despréndese que non existe pola nosa parte ningún interés en adxudicar o contrato a Iluminación Santiaguesas, como demostra o feito de que cando concurriron máis empresas á licitación, adxudicóuselle o contrato a Morales Iluminación, porque foi a empresa que obtuvo mellor puntuación e non a Iluminaciones Santiaguesas. Se fose o contrario, se adxudicaría a outra. E eu tampouco percibo que entre as empresas existira ningún intento de reparto de mercado, ni moito menos. E desde logo o Concello non ten ningunha intención de que isto sea así. Nós o que queremos é que se adxudique o mellor ao mellor prezo. Pero xa, para concluir, quero insistir en que non vexo ningunha necesidade de investigar nada en concreto, porque claramente desde o Concello non houbo ningunha intención de retrasar a licitación nin de restrinxir a competencia, e non percibo na adxudicataria ningún indicio de prácticas colusorias. Si solo se presentou unha empresa, pode ser porque, como xa foi, como vostede dito, adxudicataria anteriormente, coñece a existencia desta licitación, porque aparece ademais publicada no perfil do contratante, ten coñecemento do municipio de anos anteriores e nós agradecidos de que polo menos se presentase unha empresa. Podía ser que non se presentase ningunha e quedase o procedimento deserto. Pero tamén podía ser que se presentasen 10, 20 ou as que fosen máis, ou dúas ou tres. O procedimento estaba aberto para que se presentasen todas as empresas que quixeran. Por todo o exposto, nós non podemos apoiar a súa moción. Moitas gracias. Sí, gracias, señor alcalde. Señora Marta Iglesias, non esperaba menos. Vostede facendo de abogado contra os intereses municipais. É dicir, non vou volver a repetir todo o texto da moción, pero está claro, unha baixa ínfima, claro que baixa vai facer, non hai concurrencia, non hai competencia, non hai outra empresa. que se presente. Cando si se presentaron, esta empresa quedou por debaixo da puntuación mínima. Resulta que pois aí temos amarrado un contrato de 2 anos por un servicio que se presta en medio. Usted está dicindo que confundimos a cidadanía porque hai unha cláusula nas condicións administrativas que di que ten 5 días para poñelo xa, claro, lóxico, non van poñelo en un instante, eso é imposible. Pero onde está a confusión á cidadanía? Di o prego de condicións técnicas que teñen que estar postas a terceira de semana de novembro, sí ou non? Sí, sí o di. É unha pregunta retórica, non fai falta que me pregunte, dígollo eu, porque está no prego de condicións técnicas. É lóxico que sea así, en todas partes é así. En calquera sitio, con un mínimo de normalidade no funcionamento da administración, pois estaríase dicindo, sí, eso sería o lóxico, pero non sale vostede defendendo os intereses contrarios ao interés público municipal. Fala de que non hai dolo. Oiga, pero que onde dixemos nós que había dolo? Non sei, parece que os traizona o subconsciente. En ningún momento falamos de dolo. Falamos de que hai unha conduta que, ao noso modo de ver, se axusta á descripción que fai o Consello de Contas. A pesar de que vostede di que o Consello de Contas archivou o expediente. Que expediente archivou? O expediente, o Consello de Contas fai un informe no que di hasta aquí chego eu. Eu digo estas cousas. Esténdese en pois 10 ou 15 páxinas dicindo que no análise que fixemos, que non é totalmente exhaustivo das contas de Culleredo, atópanse conductas que presentan indicios de... Vale, eles fan de indicios. Evidentemente, o determinar si son máis que indicios ou non, corresponde a outros organismos que non é o Consello das Contas. E falan de indicios de prácticas colusorias, de que puideran ser, digo, con todas as reservas e con toda a prudencia. E nós, o que vemos ahora aquí, é dicirlle, oiga, que problema hai de ver, que problema teñen vostedes de que a Comisión de Competencia bote un ollo? Porque é que busquen ustedes algo de documentación ao respecto. É o organismo que ten a competencia en esto. Entonces, en absoluto dudamos dunha empresa que se presenta cando lle abren o plazo, faltaría máis. O que si temos dudas é desta conduta reiterada que fan ustedes de sacar os pregos cando xa todo o sector ten colocado o ganado, o xénero que se di, non? Entonces, que problema teñen vostedes en que lle pidamos á Comisión de Competencia que lle bote un ollo? Teñen algún? Non entendemos. Pero como tantas veces que temos esa sensación de que parece que estamos diante da defensa de uns intereses contrarios ao interés municipal, como tantas veces. Esta vez, pois por eso empecé dicindo que non esperaba menos, porque é a práctica habitual súa. Eu creo que é moi interesante que contemos co voto de toda a corporación, porque creo que a todos, estamos aquí, vou recordar unha vez máis, cando tomamos posesión todos que estamos aquí, fomos aí adiante da Constitución e dixemos que queríamos cumprir e facer cumprir a lei. Si algún se lle esquencío, vale, lémbrollo. Entonces, oiga, última vez que pregunto, que problema hai en pedirlle á Comisión de Competencia que lle bote un ollo, que supervise esta conduta descrita neste texto? Nada máis e moitas grazas. Nós consideramos que o procedimento que se seguiu é totalmente correcto, efectivamente, non nas datas que todos desexáramos, pero o procedimento non é en sí incorrecto. Por iso non podemos apoiar esta moción, pero tampouco, bueno, vamos a incidir en que cada quen vote libremente o que considere, que vaya ao Tribunal da Competencia onde faga falta. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois adiante a proposta cos votos a favor do Grupo Popular, do Grupo BNG, voto en contra de Grupo Socialista e abstención de Alternativa dos Veciños. Pasamos a quenda de rogos e preguntas. Hai preguntas registradas por escrito e vamos a iniciar. A quenda polas preguntas rexistradas por escrito e despois procedemos a... De acordo? Principiamos polo BNG, sí? As preguntas rexistradas. Gracias, señor alcalde. Nós temos rexistrado dúas preguntas para o señor Carlos Liñares e isto, máis que pregunta, xa é a historia interminable. 17 anos agardando unha solución. Voulle falar dunha persoa, dun veciño de Peiro de Abaixo que leva 17 anos esperando algo tan básico como ter acceso á auga, coñecer a situación dun camiño público e a retirada dun vertedeiro de lixo na súa propiedade. Non estamos falando dunha petición recente. Non estamos falando dun erro puntual, estamos falando de escritos rexistrados no Concello nos anos 2008, 2017, 2023 e 2025. 17 anos, tres lexislaturas, diferente equipo de goberno e a mesma solución, ningunha. No ano 2024 esta persoa viuse obrigada a acudir á Valedora do Pobo. Isto non é un problema administrativo e hoxe, a finais do 2025, ningunha das demandas foi resolta. A primeira das preguntas é: vai comprometerse hoxe aquí publicamente en concertar de maneira inmediata unha cita con esta persoa afectada e fixar un calendario real de solucións? E a segunda pregunta, que medidas concretas pensan adoptar o Goberno municipal para evitar que as peticións veciñais sigan quedando durante anos sen resposta? Gracias. Sí, gracias. Bueno, eu teño que dicir que persoalmente non teño constancia desta solicitud de reunión. Eu estou aquí todos os días, atendo o máximo de xente posible, non me consta, se me dan o teléfono desta persoa, o chamo, bueno, hoxe xa non, que é moi tarde, pero sin problema ningún. Non teño ningún problema en atendelo, escoitalo e intentar solucionarlle o que poidamos. Mire, a última foi rexistrada en novembro do 2025. O sea, fai nada. Está aquí. Outra. Outra. Despois achégollo, e máis os datos da persoa, e fago o que teña que facer. E de que se trata o tema? Sí, numereinos, de feito. Sí, está rexistrada. Trátase de acceso á auga, Tena de Pozo, e solicitou acceso á auga, pagou as tasas e non se lle fixo. E nin se lle devolveron as tasas. A situación dun camiño público, que dá pena. A retirada dun vertedeiro de lixo que lle deixaron alí e reclamou no concello que pasarían os 3 días a retiralo e non foi ni o tato a retirar aquelo. Despois achégolle a documentación e mírenna. Dende o 2008. No, no. Dende o ano 2008, 2017, 2023 e 2025. No, dende o 2008. Sí, dende o 2008, sí. O sea, reclama no 2008. Reclama todo, o reclama, repíteo. O repite no 2017 e o repite no 2025. Vale, perfecto. Tomamos nota e Moi ben. Moitas gracias. Grazas. Seguinte pregunta. Grazas, señor alcalde. Bueno, isto que temos aquí é un parque infantil, pero durante horas non foi un lugar seguro. Hai uns días produciuse un accidente no parque infantil de Tarrío, como ben saberedes, un espacio pensado para o xogo, para a tranquilidade das familias e a seguridade, en teoría, da cativada. Pero o que quedou despois dese accidente foi xusto o contrario, cristais polo chan, cables pelados e unha zona perigosa, sen que houbese un servizo de emerxencias que acudise de inmediato a limpar e asegurar o espazo. Por iso queremos saber con claridade e sen rodeos por que se tardou tanto en limpar a zona do parque infantil de Tarrío despois do accidente e, sobre todo, como é posible que desde a policía se informe á veciñanza de que non existe un servizo de limpeza urxente, permitindo que a cativada estivese xogando preto de cristais e cables pelados. Aquí non estamos falando dun detalle menor, falamos de seguridade básica, de responsabilidade institucional e de coidar o máis valioso, que son as crianzas. Por outra banda, falando seguido de Tarrío, cando 400 veciños asinan, non é unha queixa, é un aviso. Tarrío non vive só un problema puntual co parque, vive tamén un problema estrutural que a veciñanza leva meses sinalando con paciencia e educación. Hai uns meses executouse unha reurbanización na contorna Concello, unha obra importante, si, pero que non tivo en conta algo esencial para o día a día. Os aparcadoiros necesarios para que a xente que vive na zona e para quen se achega ao Concello a facer xestións, traballar e acompañar a familiares ou mesmo ir ao médico, teñan sitio. As consecuencias foron inmediatas, dificultades, tensións e unha sensación clara de que non se pensou na vida da veciñanza. Precisamente hai innumerables avisos á Policía Municipal dos veciños aquí de enfrente da librería que non poden sacar os seus coches da súa casa porque lles aparcan riba da beirarrúa. E fronte a isto, a resposta da xente de Tarrío foi exemplar. Unha recollida de sinaturas, arredor de 400, pedindo algo tan razonable como máis aparcadoiros. Por iso preguntamos tamén, que medidas tomou o goberno municipal ante esta demanda clara, maioritaria e perfectamente documentada da veciñanza de Tarrío? Porque cando 400 personas asinan, non están protestando por vicio, están dicindo que hai un problema real e que afecta a súa vida cotiá. Por último, señora Cristina, o mes pasado fixen un rogo para que convocara o CEM, porque está toda a comarca en xeral e todo Culleredo en particular en pé de guerra contra as políticas de desmantelamento da educación pública da Xunta. A ferramenta que ten este concello a nivel institucional é o CEM, é o que dá a voz diante da oficialidade da Xunta. A que espera para convocalo para axudar a nosa veciñanza, aos pais e aos nenos que están nunha situación complexa, en clases saturadas e con poucos apoios. Agradecería que o tivera en consideración de verdade. Moitas grazas. Bueno, respecto ao accidente, teño que dicir que este accidente foi o domingo ao mediodía. Cando se produce o accidente, acude a policía local, que a policía local é a que avisa as empresas de servicios afectadas polo accidente. Entonces, neste caso acude Istelec para valorar o tema da retirada da farola tirada. Bueno, eles fan os traballos oportunos para que a zona quede sin ningún tipo de peligro para os nenos. Igualmente se acordou na zona, o lunes a primeira hora, cando tanto a empresa de limpeza viaria como a empresa de mantenimento de parques infantís acuden a repasar toda a zona e a retirar o valado que quedou tirado. Eu a información que teño de que a policía dice unha cousa non é a que teño eu, porque o propio policía que acude á zona é o que me chama a min tamén, e me explicou o que pasou. Bueno, con respecto ao tema do aparcamiento, pois si, cando recibimos bueno, esas firmas de todos estes veciños, o que se fai é intentar mirar unha zona para crear un aparcamiento. Esta zona que se está intentando facer o estudio, mirando se se pode facer, sería na zona na Rúa Constitución, a zona de arriba onde están as naves. Entonces, estáse valorando facer aí un aparcamento. Non hai moitas alternativas máis, eh? Sei que é unha pregunta, pero podo dicir dúas cousas. Si. Fixen pregunta, non hai lugar a debate, No, son consciente, pero vostede non lle quero levar a contraria, nin moito menos, señor Liñares, pero as nosas informacións que parten dos veciños falaban de nenos xogando cerca de cristais e falaron tamén de posibles cables pelados. E dixéronos que a policía e informe da veciñanza contestara neses termos, vale? E respecto do aparcadoiro, o razonable non sería empregar dúas veces o termo intentar despois de tanto tempo pasado pola obra. O razonable sería ter previsto eso para ter solucionado o proceso de aparcadoiros cando acabara a obra, porque ahora resulta que temos veciños que non poden sacar o coche de casa. E hai chamadas á Policía Municipal, que supoño que lle constan máis a vostede que a min, día sí día tamén. Debido a que suben ás beirarrúas, se están rompendo os cables telefónicos. E non lles ofrecen solución ningunha máis que dúas intentonas. Moitas grazas. Gracias. Perfecto. Algunha cuestión máis? Sí, moitas grazas, señor alcalde. É unha pregunta e un rogo. Gustaríanos preguntarlle si sabe cando vai a rematar a obra de Pinxeira. Non sei se nos pode contestar. Estamos cas preguntas por escrito neste momento. No, esta non é por escrito. Claro, pero estamos vale. dixemos de empezar polas de por no, escrito. Xa está. Entonces as de escrito xa está. Xa están. Faltaba unha, creo, no? Sí, eu teñolle tres preguntas feitas por escrito. Puderon lelas con antelación, teñenas preparadas, ou espero que as teñan preparadas. Primeira cuestión é respecto do que saliu, do que trascendiu á prensa sobre un informe do secretario municipal. Informe que solicitamos o outro día tanto na comisión informativa como na Xunta de Voceiros e non se nos facilitou aínda. Temos que falar por voz da prensa, non? Prensa pola que se enterou tamén a veciñanza. O BNG ten solicitado ese informe municipal, que o seu contido trascendeu á prensa recentemente e que non foi desmentido polo goberno municipal. Non o puidemos ver aínda, pero sí preguntar por el na comisión informativa. O secretario municipal fixo unha advertencia dunha situación de caos na administración municipal, algo que non nos colle de sorpresa, nin ao BNG, nin á veciñanza. Se hai algo que vostede, señor alcalde, conseguiu no tempo que levamos de mandato municipal é crear unha opinión unánime na poboación sobre o funcionamento caótico do funcionamento do Concello de Culleredo. Por iso lle preguntamos, por preguntarlle algo, vai facer cambios no goberno municipal? Porque se algo non funciona, o lóxico é facer algún cambio, é ter algunha iniciativa. E que non funciona, creo que xa quedou demostrado, non só polo que digamos nós. Rogaríalle que nos contestara esta pregunta antes de continuar ca seguinte. Bueno, o secretario municipal fai unha interpretación nun feito puntual. A administración pública, os procedementos de selección de persoal se fan a través da oferta pública de emprego e da propia tasa de reposición que nos permite a lei, que esperemos que no ano 2026, como todo apunta a elo, pois a tasa de reposición quede derogada e poidamos as diferentes administracións dispoñer de todo o persoal necesario. De todas formas, hai que, en ocasións, permítame o símil, hai que facer encaixe de bolillos para que non esta administración, calquera administración, pois poida atender a todas as demandas e todos os departamentos pois teñen esa necesidade. Eu creo que a oferta pública de emprego que se está a facer nos últimos anos é a máis completa que da historia do noso concello, non é suficiente probablemente, pero que está limitada por esa tasa de reposición. Nós imos sempre ao tope da tasa de reposición. E eu sempre respeto as opinións de todas as persoas, dos habilitados nacionais, de todos vostedes, aínda que en ocasións, bueno, pois, no trasfondo non as poida compartir porque, insisto, hai algúns matices. Non vexo en estos momentos ningún motivo para facer ningún cambio, porque creo que precisamente nesta parcela de recursos humanos pois se está a facer un traballo bastante completo. Acabamos de publicar unha oferta pública de emprego para consolidar a moitos traballadores deste concello e para atraer a moitos traballadores dentro da tasa de reposición do que nos permite a lei e tratar de equilibralo dentro do que son os diferentes departamentos municipais. Hai necesidades en servicios sociais, hai necesidades en urbanismo que xa están intentando paliarse coa contratación de dous novos arquitectos, hai, bueno, pois, diferentes seccións, pero temos esa limitación. Si nos deixaran libremente a cada un dos que estamos aquí pois dispoñer libremente dos postos que teríamos que suplir, pois seguramente pois non habería esta problemática. Pero é unha cuestión eminentemente de normativa, de legalidade e de esa consabida tasa de reposición que existe. E son as limitacións que temos na administración, porque sí é certo que en ocasións pois tamén se extralimitaban algunhas administracións á hora da contratación. No, contestándolle concretamente a pregunta, non vou a facer ningún cambio na composición do meu goberno. Algunha cuestión máis? Bueno, lembrarlle neste tema que ten unha advertencia ao secretario de que lle iban caducar as OPEs porque con máis de 3 anos caducan as OPEs. Por tanto, non é certo que non estea, que estea funcionando ben, por faltaría máis. Pero vamos ca seguinte cuestión. É de supoñer que o goberno municipal saberá do desbordamento de fecais a carón do río Baliñas ao paso por Sésamo. Están nas redes sociais os vídeos para ver como todo o lixo invade a estrada e o río ao desbordar a rede de saneamento e, ademais, teñen vostedes reclamacións por cuestións como esta desde fai varios anos, sen que fixeran caso algún, e a última nestes pasados días. Esta rede de saneamento non é moi antigua. Moitos veciños téñenlle comentado ao BNG que é unha instalación lamentable por pasar a carón do río e que caía de caixón desde o momento en que se construíu que os desbordamentos se ían producir. Agora a evidencia dálle razón a quen pensaba así, pero non só agora, cada ano que hai un pouco de choiva de máis volve suceder. Cómpre iniciar un expediente informativo para detectar as responsabilidades dunha instalación tan nefasta. No momento en que se fixo esa instalación, estaba vixente xa o contrato coa empresa Gestagua para o saneamento. Quen deu o parabén e quen redactou o proxecto e quen fixo a execución, non o sabemos. Hai que dar co erro e exixir reparación. A maiores, en data recente, se aprobouse o Plan Especial de Equipamentos en Solo Rústico para a construción do Colexio Privado Britis. E é lóxica a preocupación veciñal polo incremento que vai supoñer de servizo de saneamento e suministro de auga. Lembremos que un dos motivos polo que o BNG foi o único grupo político municipal que votou en contra dese desarrollo urbanístico foi por ter sido Gestagua a que acreditou que no sitio donde se iba a facer o desenvolvemento urbanístico se dispoñía de suministro de auga en cantidades suficiente. Cando Gestagua, dixen hai un momento que era a concesionaria do saneamento, pero ahora teño que decir que Gestagua non ten contrato vixente de suministro de auga potable, por tanto, non é a concesionaria que vostedes puseron en letras de molde nos informes para o prosperar a cuestión esta do Britis, o Plan Especial de Equipamentos do Britis. Nada menos que unha empresa a que vostedes lle chaman concesionaria, e que non o é, dicindo si era posible facer unha instalación que iba a ter un determinado suministro, requerimento de agua potable ou non. Para máis, a execución do proxecto do Britis está sendo moi polémico por estar usando vías non aptas para que pase o transporte pesado e que o están usando. Por invadir fincas privadas e o máis importante, por deixar sen urbanizar o treito da rúa Castro de Vilar que abriron para pasar a conducción da auga e despois taparon con terra e non fixeron beirarrúas como se supón que lle corresponde a quen fai unha inicio de urbanización como é o facer a acometida de auga por alí. É por todo isto que lle rogamos, señor alcalde, que inicie ese expediente de depuración de responsabilidades do que lle falamos e que nos dé acceso aberto a ese expediente desde que se abra para seguir a evolución da súa tramitación e que así poidamos acordar entre todos darlle unha solución e que sexa este o último ano no que sucede ese desbordamento de fecais a carón do río. E ademais tamén lle rogamos que os servicios municipais exixan á dirección de obra do Colexio Privado Britis que actúe conforme ao que se nos exixe a todos e todas cando facemos obras e urbanice o que debe urbanizar, que evite o tráfico pesado por vías non aptas para el e que non invada fincas privadas e limpe as vías despois de usalas. Se eu rogo que lle deixamos feito, señor alcalde. Gustaríanos que nos dixera que sí que se van poñer con estas cuestións. Sí, por suposto, vamos a tratar de exercer o máximo control sobre todas as obras que hai no propio Colexio Británico e noutras infraestructuras que se poidan acometer no Concello de Culleredo. Decirlle que o feito de que a empresa Gestagua pois poida ter ese matiz non significa que non poida emitir informes exhaustivos, porque creemos que sí que ten persoal cualificado para emitir calquera tipo de informe, que ademais non é un informe que cae en saco roto, porque é analizado polos propios técnicos municipais, que son os que de algún xeito validan ese tema. O Britis está feito cun plan de infraestructuras, creo que moi pormenorizado, moi exhaustivo E en boa lóxica, pois, faremos que se cumpla rigurosamente todo o que está nese plan de equipamentos. No que respecta ás choivas case que podemos decir que torrenciais que houbo nas semanas anteriores, pois efectivamente no río Baliñas e noutros regatos que hai pois por Boedo, por algunhas zonas donde o saneamento pois non está na cota adecuada, pois se produce pola enchenta dos ríos, se cola auga polas propias tapas e produce un desbordamento. A mesma preocupación que ten vostede e moitos dos veciños que se puxeron en contacto con nós, a tivemos nós, se contactou co 112, con Aguas de Galicia, coa propia empresa Gestagua, que foi a analizar a gravidade do tema e, bueno, pois, efectivamente, se mezclaba a auga do propio río con residuos de fecais por eso que acabamos de indicar, pero dende o propio 112, dende a Policía adscrita, a autonómica adscrita, e dende o propio 112 se nos comunica que ese feito está a suceder, que está a suceder no noso concello e noutros concellos, se debe única e exclusivamente por ese desbordamento que hai dos regatos e dos ríos por mor desa situación de alerta que xa existía. Non obstante, como compartimos que hai que mellorar esos entornos, que son entornos feitos non cando Gestagua, pois, ao mellor tiña o contrato de saneamento, sino moito antes, por mor de escorrentías que podían ver de diferentes urbanizacións. O que sí é certo é que o que estamos a traballar en un plan para tratar de elevar os pozos que existen a carón do río, para que cando menos, cando haya enchentas no río, pois a cota do propio pozo non este no nivel que na situación máis extrema poidera ter o río, non? E esa é a medida que se vai adoptar, pero hai unha cuestión que é clara e é que a propia Xunta de Galicia, o propio Augas de Galicia, o 112, a Policía Autonómica que estivo presente alí, pois, nos dixo que era unha situación provocada por esa alerta que xa tiñamos todos os concellos desas escorrentías que poida haber. Atendemos o seu rogo, faremos as medidas oportunas e en boa lóxica, pois, todos queremos que a cousa vaya o mellor posible, sobre todo nun entorno natural como é o río Baliñas, e toda esa zona. Señor alcalde, se me permite, é que escribe vostede como chuvias torrenciais. Home, se nos caeran chuvias torrenciais estábamos aviados. Estamos falando de que a xente nos está dicindo que pasa todos os anos. Eu lle falo porque di o 112. Ben, eu non son analista para, eu se quere, lle podo pasar todas as alertas que me pasa o 112 da situación de alerta naranxa, amarela, non por temporais, sino por a situación de alerta nos regatos e ríos. A recibo todos os días. E eu lle falo polo que eles apuntan. E lle falo da resposta que dan eles a esa situación. As alertas non as monto eu, ni ningún alcalde desta comunidade autónoma. Pero solo matizarlle eso. Sí, continúo, señor alcalde. Sí, adiante. O que están dicindo os veciños, que tampouco son analistas, pero teñen ollos. Claro, como a todos. Entonces están dicindo que lle sucede todos os anos. Usted está dicindo que pasa en máis sitios, pois en outros sitios haberá quen se preocupe. Nós temos que preocupar de Culleredo. Por suposto que obras chapuceiras están en moitos sitios. O que lle estamos dicindo, usted acaba de dicir que o saneamento non está na cota adecuada, pois haberá que botar un vistazo a como se fixo esa obra e quen acreditou que tal como iba que nos daba o servicio porque agora a evidencia é que non o está dando. Entonces, haberá que ver que está pasando para que se autoricen obras e se fagan informes que din que eso vai ben así. Non Eu creo que sí procede. Temos unha empresa que aínda non concluíu o contrato de saneamento, que era por 25 anos. Bueno, terá que responder polas cousas que fai ou polas que informa. Insisto, díxeno na descripción, non sei se esa obra a fixo directamente Gestagua, se a fixo o Concello e tiña que supervisar a Gestagua, se a fai o Concello únicamente baixo a súa propia responsabilidade, non o sei. Por eso mismo estamos propoñendo que se bote un ollo a como se fixo esa tramitación e como pudo ser que esa obra supostamente contara con informes favorables que dixeran que sí, que ese saneamento era suficiente. Porque, no, insisto, non é unha cuestión puntual, é unha cuestión de todos os anos. Ben, moitas gracias. Ben. Seguinte cuestión. Sí, e por último, señor alcalde, A respecto do proceso selectivo dun posto de enxeñaría industrial, unha vez máis estamos diante dun proceso selectivo para a contratación de persoal na Administración Municipal de Culleredo que provoca moito máis que as suspicacias por amaños no procedimento de selección. Nada menos que desde a Secretaría Municipal, a persoa que tamén fai de secretario do Tribunal de Selección, en exercicio das súas funcións de custodio do expediente, do que forman parte os exames dese expediente, e tamén en funcións de asesoría xurídica que lle establece a lei. Vamos a insistir unha vez máis, o señor secretario municipal é o secretario do tribunal e ten esas dúas funcións de custodio do expediente, de asesoramento legal e de fedatario público. Pois advirte que hai indicios concretos de que se tería filtrado o exame a persoa que quedou no primeiro posto do proceso e, por tanto, sería a persoa que o tribunal propón para que o órgano resolutorio, o alcalde, resolva designar que vai exercer ese posto. É unha situación, de novo, moi grave. E con maior gravedade se procede por ser a persoa proposta a sospeitosa de ter feito o examen dispoñendo de respostas con antelación unha persoa que ten cargos directivos na empresa Ean Rumbo que aparece nos informes do Consello de Contas sobre Culleredo, xa os mencionamos antes, con comentarios que indican posibles prácticas irregulares para obter os contratos. Tanta irregularidade arredor da mesma empresa, do ambiente de corrupción, no ambiente de corrupción que se vive a diario nos xornais, nos telediarios, existe un tratamento moi riguroso ante as denuncias da Secretaría Municipal, antes de facer máis dano á Administración Municipal. Cómpre, señor Riobó, que aclare que vai facer en esta situación, e que por todo o anterior facemos a seguinte pregunta. Vai vostede resolver sobre o proceso de cobertura do posto de enxeñería industrial? Vai facelo conforme á proposta do Tribunal malia o informe advertencia da Secretaría Municipal? Vai facer algunha acción alternativa e resolver no sentido das preguntas anteriores? Díganos algo ao respecto. Neste sentido, hai registrada unha pregunta tamén do Grupo Popular que, si queren dar lectura, contestamos as dúas. Desde nuestro grupo municipal registramos hace unos días unas preguntas de si tenía conocimiento el señor alcalde de ese voto particular emitido por el secretario del tribunal y el secretario general del Concello, incorporado al acta número 5 del Tribunal del Proceso Selectivo de una plaza de ingeniero industrial funcionario de carrera, en el que se deja constancia expresa de irregularidades detectadas en el segundo ejercicio, que según el propio secretario pueden suponer una quiebra de los principios de objetividad, imparcialidad e igualdad, y que, de no subsanarse, podrían determinar la nulidad del proceso selectivo. La coincidencia total del ejercicio de un aspirante con la plantilla de respuestas del tribunal en estructura, contenidos, formatos, subrayados, abreviaturas y expresiones, circunstancias que el secretario considera indicativo de un posible acceso fraudulento a la plantilla de respuestas. La calificación expresa de dicha conducta como posible infracción muy grave, tipificada en el artículo 185 de la Ley 2/2015 del Empleo Público de Galicia. Y la propuesta expresa del secretario de eliminar a dicho aspirante del proceso selectivo y de revisar la propuesta de nombramiento para evitar una posible nulidad de pleno derecho. En caso afirmativo, ¿qué actuaciones concretas llevó a cabo la alcaldía tras conocer estas advertencias formales de la Secretaría General? En caso negativo, ¿cómo explica el señor alcalde que no tuviera conocimiento de un voto particular del máximo responsable jurídico del Concello en el que se alertan posibles irregularidades de tal gravedad en un proceso selectivo municipal? Y si considera el señor alcalde que, a la vista del contenido literal de dicho voto particular, el Ayuntamiento de Culleredo puede dar por plenamente garantizada la legalidad, objetividad y seguridad jurídica de este proceso selectivo. Procedemos a ceder la palabra a la concejala de Recursos Humanos, decirle que el procedimiento de los tribunales en este y otros ayuntamientos no hay participación política en los mismos. Está compuesto, y en este caso exhaustivamente, por un tribunal muy concreto, muy definido, Era la segunda convocatoria que se realizaba. Efectivamente, existe ese voto particular del secretario del tribunal, que es coincidente, no tenía por qué serlo, con el secretario de este ayuntamiento, pero sí es cierto que ese tribunal está compuesto por seis personas, de las cuales 5 suscriben que eso, pues, no se ajusta a la realidad. En cualquier caso, nosotros no hemos intervenido en el proceso, no hemos participado en el mismo, y eso, pues, lo tendrá que dirimir el propio tribunal, como así ya lo ha hecho, y nosotros, mientras no haya ninguna otra disposición en el sentido de que haya que anular el proceso, pues hemos procedido por el procedimiento reglamentario, que si les parece le cedo la palabra a la concejala responsable para que les explique. Concejala de Recursos Humanos, adelante. Gracias, alcalde. Bueno, la alcaldía tuvo conocimiento de la existencia de un voto particular formulado por el secretario del Tribunal Calificador en su condición de miembro del mismo. Dicho voto particular no constituye un informe preceptivo ni vinculante, ni tiene eficacia suspensiva alguna sobre el procedimiento selectivo. Debe señalarse que el expediente administrativo no se integra únicamente por este voto particular. También hay, de forma determinante, por las actas del tribunal, las alegaciones formuladas por los miembros del tribunal y la respuesta colegiada, no olvidemos que el tribunal es un órgano colegiado, motivada y firmada por la mayoría del tribunal calificador, en la que se rechazan expresamente las afirmaciones contenidas en el voto particular. Las afirmaciones relativas a la existencia de irregularidades, vulneración de principios constitucionales o posible nulidad del procedimiento no han sido corroboradas ni asumidas por el órgano colegiado competente, que es el tribunal calificador. Muy al contrario, el tribunal ratifica por mayoría la regularidad del segundo ejercicio, los criterios de corrección y las calificaciones otorgadas, descartando la existencia de indicios objetivos de acceso fraudulento o causa alguna de nulidad. La calificación jurídica de una conducta como infracción disciplinaria no corresponde al secretario del tribunal, ni puede realizarse de forma preventiva o hipotética en el seno de un proceso selectivo. Tal calificación exigiría la incoación de un procedimiento específico ante el órgano competente con hechos probados y garantías procedimentales, circunstancias que no concurren en este caso. La propuesta de exclusión de un aspirante o de revisión del resultado final no fue adoptada por el tribunal calificador ni cuenta con respaldo mayoritario del mismo. El tribunal elevó una propuesta de calificaciones finales y de nombramiento conforme a las bases reguladoras del proceso, que fue tramitada por la alcaldía sin alteración ni sustitución de criterio técnico alguno. La actuación de la alcaldía fue plenamente conforme a derecho, respetando la autonomía del tribunal calificador y el principio de no injerencia en procesos selectivos. La alcaldía se limitó a resolver conforme a la propuesta formal elevada, garantizando la legalidad y la seguridad jurídica del procedimiento. A la vista del expediente completo, el proceso selectivo se ha desarrollado conforme a las bases reguladoras, gestionado por un tribunal técnico independiente, con actas e informes motivados, respetando los principios de igualdad, mérito y capacidad. En consecuencia, la legalidad, objetividad y seguridad jurídica del procedimiento quedan plenamente garantizados. En conclusión, el planteamiento, en este caso tanto del BNG como del Grupo Municipal PP, se sustenta en una lectura parcial del expediente, centrada exclusivamente en un voto particular aislado y omitiendo la respuesta colegiada del tribunal calificador. Desde un punto de vista técnico y jurídico, no existe fundamento alguno que permita cuestionar la validez del proceso selectivo ni la actuación de la alcaldía, que ha actuado en todo momento conforme a derecho. Más cuestiones? Sí, señor alcalde, vamos a ver, é que estáme dicindo aquí as compañeiras, é que non está contestando a pregunta, porque as miñas preguntas eran moi concretas. Vai vostede resolver sobre o proceso de cobertura do posto de enxeñería industrial. Non o contestou. Acabamos de contestar. No, pero contéstollo eu, porque estáme dicindo as compañeiras que sí o viron xa nunha resolución que vostede xa resolviu sobre este proceso. Se lo acabamos de decir. Sí, xa resolviu. Señor Chouciño, por tanto, mire, señor hai que decir que levamos 5 anos para cubrir un posto, 5 anos desde que empezou o proceso. Pois Señor Chouciño, señor Chouciño, señor Chouciño. Tres tesoreros, perdón, tres interventores e dous tesoreros. Marchou de aquí a asesora jurídica de urbanismo. Expulsaron vostedes ao xefe de urbanismo. É dicir, aquí non para nin Cristo, porque con este aire, con esta atmósfera que crían vostedes, a administración municipal, quen vai parar? É imposible que pare ninguén aquí. Señor Chouciño, mire, isto non é obxecto de debate, pero en calquera caso, mire, os dereitos fundamentais que tanto a veces se mencionan neste pleno son para todos. Absolutamente para todos. Os que teñen empresas, os que non as teñen, os nosos fillos, as nosas fillas, os nosos familiares, absolutamente todos. Mire, eu teño, señor Chouciño, non interrumpo, por favor. Vostede quere ter sempre a razón e a min non me costa ningún traballo darlla cando a ten. E neste caso non lla podo dar. Pero mire, hai unha cuestión que se chama a xustiza, está aí. Está aí. Incluso o propio tribunal dice os outros cinco que poderían recurrir á xustiza para que, home, por unha cuestión de honorabilidade, e a propia persoa que aprobou a oposición. A mí non me vai a pasar absolutamente nada. Nada. Eso sí, si se cometeu algunha irregularidade, lóxicamente, pois que haxa unha condena. Pero non son quen de xulgar nada. Aquí eu non estou aí, de acordo? Pero hai un dereito. Ninguén lle pide que o xulgue. O lóxico é que se abra un expediente informativo. Pero xa quen está tuvo acceso a ese examen hasta o momento en que se lles enseña quen que ordenadores estuvo, pero quen tiña acceso a eses ordenadores, que non é así, quen fixo as fotocopias, etcétera, etcétera, etcétera. Que non é así, Non lle interesa que eso, non é así, debería señor interesarlle. Chouciño, mire, por algún motivo non lle interesará. No, a mí me dá igual, exactamente igual. Exactamente igual. Eu o único que lle digo é que neste país, gracias a Dios, todos teñen dereito, e hai uns dereitos fundamentais. Que non ser, por ser fillo de ou pertencer a unha empresa ou o que sexa, se teñen os mesmos dereitos. Non digo nada máis. E total tranquilidade, tranquilidade pase o que pase. Xurídicamente non se atende a ningún precepto para que nos paralicemos o procedimento. Si a través de outro estamento pois así determina, pois nós faremos o que temos que facer. Home, pero sembrar dudas sin probas fehacentes, nin eu nin nadie, eh? Pero eu o último, eh? Eu o último. O sea, que non me parece normal, porque estaremos sentando un precedente aquí que o día de mañán, bueno, pois, porque eu conozo a este ou usted conoce a este, non se pode presentar, ou outro non pode ir, ou... No. As persoas teñen liberdade neste país para facer o que queran. Hai uns dereitos, uns dereitos. Iso é así. Hacer una pregunta. Sí. Hoy en prensa salía una noticia en la que decía que el tribunal traslada al Concello la decisión de atender la solicitud de suspensión cautelar del procedimiento. Pero mire, ¿Es eso cierto o no? ¿Usted fue quien filtró a la prensa todo esto? Yo no, yo lo leí hoy por la mañana. Yo es que no sé quién puede filtrar a la prensa todas esas cuestiones. O sea, ¿no es cierto entonces que el tribunal haya No lo sé. No. Dígalo usted. El tribunal usted lo que, sabrá. Usted tiene acceso al expediente y el tribunal lo que dice es que se resolvió todo como hay que resolver. Que no tiene ningún, no hay ningún precepto ni de que eso se hiciera con irregularidades, nada más. Yo es que la noticia que salió en la prensa no la entiendo tampoco. Pero pues yo no sé quién no, yo creo que pues fueron nosotros, ustedes quien filtraron la noticia. Nosotros, bueno, para nada, o sea, es la primera noticia. La conocerán ustedes mejor que nosotros. La vimos en la prensa hoy por la mañana y fue lo que nos sorprendió. Yo, desde luego, no tengo conocimiento. O sea, entonces no hay nada de... O sea, es mentira. Vamos a ver. Usted es... ¿Eh? Usted es concejala en este ayuntamiento. Sí. Usted tiene acceso a toda la información. Cuando nos la ponen a disposición, no siempre, cuando nos la ponen. Pues usted la utiliza como quiere. Sí. Pero mire, usted pida el expediente y ya lo ve. Lo que diga el periódico, pues lo dice el periódico. Y lo que digan las redes sociales, lo dirán las redes sociales. Lo que dice el expediente es lo que dice el expediente. Claro. Y eso es lo que hay que leer. El expediente está más que leído. Y no dar las informaciones de forma... No, no está leído. No, está más que leído. Usted no lo leyó. Está más que leído, señor alcalde. La parte que a usted le interesa. Sí, es una... 6-1. Preguntas. Preguntas fuera. Ya creo que ya no hay ninguna registrada por escrito, ¿no? Más. Perfecto. Pues las contestaremos en el siguiente pleno por escrito, las que puedan formular. Sí, digo, sí. Tú tienes preguntas. Vamos a empezar por el orden ahora de las que no están registradas. Sí. Sí, moitas grazas. Relato preguntas que temos formuladas, bueno, que temos plantexadas para este pleno para que nos poidan dar traslado por escrito a maior brevedade posible e tamén temos un rogo. Bueno, saíu anticipadamente a situación que se viviu nos pasados días na rúa Castro de Silvar. Nós, con respecto a este tema, queríamos pedir se se nos podía dar traslado por escrito de todos, aínda que, bueno, relatou o alcalde anteriormente un poquiño as xestións que se fixeron, pero sí queríamos ter conocemento, como digo, por escrito, dos informes que se puderon relatar a nivel técnico e tamén pois o resultado de, bueno, de todas as persoas que teñan competencia técnica correspondente, de todo o parecer que trasladaron e sobre todo de todo o coñecemento técnico que puxeron como valga a redundancia, en coñecemento do concelleiro de Obras ou quen estuvera alí presente. Eso por un lado, porque por outro lado, nós insistimos en que sí que efectivamente é preocupante para a veciñanza, como é lógico, o que poida suceder cando o uso da rede de saneamento se vexa amplificado despois de que terminen as obras de construcción do colexio que vai a estar nas inmediacións da zona. Entón, queríamos tamén, e pedimos entón que se nos dé traslado do plan de prevención relativo que se vai a levar a cabo con respecto a esta construcción e a partir de aí, unha vez teñamos constancia de todo, ver si a nivel técnico efectivamente se pode levar a cabo algunha previsión, pretensión ou modificación da situación actual para que isto na medida do posible non volva a suceder e que sexa algo únicamente extraordinario e que non sexa tan habitual como está sendo, porque efectivamente así o relatan os veciños e como lóxico lles preocupa, e creo que é o noso deber é buscar todas as medidas necesarias para que isto non volva a suceder. Por tanto, estoume estendendo, pero reitero a petición. Traslado por escrito de todos os informes técnicos que se levaron a cabo, traslado por escrito, das medidas de prevención relativas á obra que se está realizando no Colexio Britis e a partir de aí pois, xa veremos se amplificamos algunha outra petición. Isto con respecto á situación da rúa Castro de Silvar. Por outro lado, pedimos tamén si se nos pode contestar a cal é a situación actual a día de hoxe do servicio de mantemento de carreteras, xa que somos conscientes, e todos os aquí presentes seguro que tamén, e os que nos están escoitando na súa casa, de que sigue habendo unha cantidad de fochancas moi superior á que nos gustaría todos os veciños do concello, e tamén saber si hai algunha previsión de sacar neste mandato un pliego de mantemento de carreteras, precisamente, ou retomar a brigada de obras que había antiguamente e que efectivamente se considera que, bueno, que en algunha medida e por parte de bastante sector da poboación que daba unha utilidade casi inmediata, senón moi breve, a supervisar e de algunha maneira evitar que este tipo de desperfectos se mantuveran no tempo con tanta habitualidade. Por tanto, pregunta, como está o servicio de mantenimento de carreteras, se hai previsión de algún pliego de tramitación neste mandato ou de retomar a xestión ou a instalación novamente da brigada de obras. Outra pregunta tamén é como se está levando a cabo o mantemento do rego das xesteiras, que xa o trouxemos reiteradamente, pero como ahora se nos dá traslado as preguntas por escrito e creemos que, bueno, que hai tempo para estudiar un pouquiño máis detenidamente as respostas, pois queríamos saber tamén con que habitualidade se está levando a cabo o mantemento e o servicio de limpeza de esta zona do concello, que creemos que é moi importante tela nun estado de mantemento moito máis adecuado do que está. E, por último, en que estado se encontran todas as obras tramitadas a través do POS desde o comenzo deste mandato? Estas son as preguntas, agradeceríamos que se nos dé traslado por escrito a maior brevedade posible, e o rogo é reiterado, pero é que hoxe mismo nos chegou esta petición por parte de veciños da zona, e é si se poden pasar canto antes a ver cal é o estado e situación de desperfectos da zona do Portazgo. En concreto, hoxe nos trasladaban que hai unha fochanca importante, falaban casi en términos de, bueno, un pouco sarcásticos, de que parece unha piscina, na entrada precisamente, perdón, do posto do centro de saúde. Entonces, se poden pasar por aí e na medida do posible arranxar canto antes, se pode ser mañán mellor que pasado, a situación da zona, porque estes veciños se sinten moi abandonados. A verdade, nos lo reiteran, bueno, moi habitualmente, casi a diario. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. BNG. Sí, disculpe, señor Liñares, estaba facendo repaso da pregunta que lle fixen antes e ou non me expresei ben, ou non se entendía ben, ou ambas cousas. A pregunta quedou sen contestar. O que queríamos saber é se hai un servicio de limpeza encargado para adecentar as zonas que sean precisos. En calidade de urxencia. Por exemplo, no accidente deste fin de semana que mentábamos, se hai algún sistema para alertar e que veñan a decentar a zona. E, por último, esta é unha pregunta que non está rexistrada, está relacionada cos aparcadoiros dos que estábamos falando antes, pero comentáronma hoxe. Que ten pensado o Concello facer para solucionar a situación da veciñanza de aquí de enfrente da librería para que non lles bloqueen as casas con todos os coches aparcados? Moitas grazas. As plazas de aparcamento que hai son as mismas que había anteriormente, nin medraron nin encolleron. E a situación pois é unha situación puntual. E a situación desta zona é a que é. En calquera caso, xa creo que se dixo anteriormente que estamos estudiando nas cercanías do propio concello o buscar unha ubicación. Hai unha parcela na Rúa Constitución xa que está habilitada para aparcar, o que pasa que, bueno, sempre buscamos a maior proximidade posible e eu o comprendo. E con respecto ás empresas de mantemento, teñen en cuestións de emerxencia ou de urxencia teñen que acudir á chamada. O que pasa que en ocasións o que se fai é precintar a zona cando hai un risco, como é o caso do que apuntaban vostedes anteriormente, da farola ou que podía haber uns cables pelados, etcétera, a empresa de mantemento eléctrico é a que vén a ou ben cortar o suministro ou a supervisar esa cuestión, pero en calquera caso o que se fai por parte da policía local sempre procurar precintar a zona, e os precintos hai que respetalos. Eso é unha premisa que todos debemos de concienciar á cidadanía, independentemente de que os nosos nenos poidan xogar cando hai cristales ou non os hai, nos temos que tamén que concienciar a nosa sociedade de que temos que ter unha determinada educación social e donde hubo un accidente, donde hai cristales, donde hai unha farola tirada, onde presuntamente hai cables pelados, non debemos de deixar xogar os nosos nenos. E eu asumo a miña responsabilidade, pero tamén a de pai, que tamén o son. De acordo? E en ese sentido, pois eso é o que lle vamos a responder. Quedou claro. Teño permiso para intervir, señor alcalde. Sí, claro. Vale, grazas. Non se trata de poñerse medallas de pai ou non, aquí cada un é o que é e intentamos facelo todos da mellor maneira posible. Non, non son medallas, somos pais ou non somos. Si hai un sistema, un servizo de urxencias de limpeza, a pregunta subseguinte é clara, por que non se alertou este domingo despois do accidente? Gustaríame que responderan por escrito. E respecto do tema dos aparcadoiros, son consciente do que me dixeron antes. Sí, é certo que me dixeron que están buscando o sitio na Rúa Constitución, pero ahora non estaba falando tanto dos aparcadoiros, e sí da situación duns veciños que ven colapsada o seu acceso á casa e que demandan unha solución. É dicir, se salimos con prisa para o traballo e non podemos sacar o coche, pois temos un problema. Entón, sendo consciente de todo o que me dixeron do estudio da Rúa Constitución e tal, sendo consciente tamén de que o normal sería ter previsto eso de maneira previa a todo o traballo de obras, que solución vai aportar o Concello a esta beira do camiño aquí para que non lles colapsen os accesos á casa? Vale? Moitísimas grazas. Algunha cuestión máis? Sí. Bea? Grazas, señor alcalde. Dúas cuestións. Unha era preguntarlle si teñen, si no concello, porque pola documentación que vimos, si hai un centro para caravanas, para aparcar caravanas. Bueno, é que no centro de saúde do Portádego hai caravanas alí todo o día. A xente que vai ao centro de saúde e quere aparcar para unha consulta por enfermidade, pois mitad das veces non pode aparcar. Furgóns, furgonetas e caravanas. Non sei de que maneira, esta é a pregunta, non sei de que maneira poden facer que as persoas doentes, maiores, solo lle recomendamos que pasen por alí un día e estén 5 minutos cando baixan as persoas ás consultas. E que se pode facer? Debería de haber unha forma en que se aparque un tempo e sobre todo que non sea un parking de caravanas. E a outra cuestión ten moito que ver, bueno, estamos no último pleno do ano e eu quería. leerlle e facerlle un rogo. Preguntáballe pola obra de Vinxeira e fíxome así cos brazos, como dicindo, e eu que sei cando van rematar a obra de Vinxeira? Bueno, supoño que vostedes xa verá cando van rematar a obra de Vinxeira, porque o alcalde é un pos, creo lembrar, do 2024. E entón, as persoas e os veciños, como tantos, querrían, vostede vaime decir o de sempre, nós reunímonos cos veciños, vai a levar a ascua a súa sardiña, todos están de acordo, ben, o único que lles queda aos veciños, en vez de abrir as portas neste concello, en que vostedes ten máis tempo, se estuveran máis tempo, mellor, pois, hasta podía atendelos, pois aquí din, levo días e días sin encontrar unha resposta dos técnicos ou responsables porque non me reciben. Como veciño levo pois 3 meses, xa perdín a conta, con obras na estrada das que en tempo efectivo me atrevería a decir que, bueno, 15 días sendo xeneroso, máis, en moitos xeitos o único, podo enseñarlle as fotos de como está, e sigue o pos, non, que non vou acabar de lelo. O veciño díxome que non lle importaba que dixera o nome, el sabe de quen falamos, e todos sabemos porque en cada lugar do Concello de Culleredo pasa esto. Reciban os veciños. A miña compañeira Laura fai un cachiño, rexistraba unha pregunta e facíame, o sea, eu quedaba un pouco perplexa cando non son capaces de contestar a pregunta que está rexistrada e non saben de quen estamos falando cando leva tantos anos pedindo algo e que non se lle ten recibido. As veciñas e os veciños de Culleredo teñen dereito a que os reciban. Alcalde, pásese máis por aquí, este no seu despacho, abra a porta e como nun lugar chamado Carballo, no que o alcalde Bencio xa non está, el decía, a miña porta está aberta para que pasen todas as veciñas e os veciños. Si o fai así, no próximo pleno dirémoslle, moi ben, alcalde, está recibindo os veciños e as veciñas no concello todos os días. Canto cambiou isto? Por un 2026 moito mellor e que atenda ás veciñas e aos veciños. Grazas. Algunha cuestión máis? Sí. Bueno, eu tamén voi con un tema moi recurrente. Se ha desprendido parte de la estatua de las formas geométricas, la parte superior en concreto, donde se encontraba el anemómetro, estatua que forma parte del patrimonio que nos ha dado la figura de José Rey Lago a lo largo de todos sus años de trabajo como artesano y profesor de la Escuela Taller de Culleredo. Patrimonio que parecen que se han empeñado en ver convertido en un motor de chatarra. Todo esto da lugar a una serie de preguntas, las digo todas seguidas. La primera sería, ¿se ha recogido y se conserva este fragmento de la estatua? Segunda sería, ¿existe algún proyecto, tan siquiera intención, por parte del Concello de devolver estas dos estatuas, esta y la de la Tregua, a un estado similar al original? Llama la atención varias publicaciones en prensa, concretamente una del año 2018, en la que se aseguraba que teníamos a los técnicos evaluando el estado de las estatuas, con el fin de preparar una futura restauración. Y esa misma publicación se repite en el año 2020, que volvemos a tener a los técnicos sobre el terreno evaluando el estado de las estatuas. La pregunta sería, ¿tenemos realmente estos dos informes para conocer el estado de estas piezas? ¿Y qué ha pasado con el espacio museístico al aire libre que se nos prometía ese mismo año? 6 años después, ya podemos afirmar que es otra de esas promesas que se han quedado en un cajón. Rematar esa serie de preguntas con un ruego muy sencillo, que es el de cuidar lo poquito que tenemos antes de empezar a prometer o anunciar obras grandilocuentes que casi nunca llegan a buen término. Me gustaría... Vale. Ahora también continuar con otra pregunta. En nuestros centros educativos tenemos una importante cantera de artistas audiovisuales. Estamos viendo cómo desde los centros escolares se realizan piezas audiovisuales de gran nivel. Sería de justicia que desde el Concello apoyásemos esta disciplina artística, cada día más presente en nuestras vidas, con algo más que la inclusión de estas piezas en una página de YouTube. Me gustaría recibir información detallada sobre las infraestructuras municipales actualmente disponibles para la exposición y proyección de obras audiovisuales, especificando qué espacios existen, su grado de acondicionamiento técnico, los equipamientos de los que disponen, sistemas de proyección, sonido, iluminación, aforo, accesibilidad y el estado general de mantenimiento de dichas instalaciones. Asimismo, se solicita información sobre el uso que se viene haciendo de estos espacios y equipos, su disponibilidad para creadores y colectivos locales y si existe alguna previsión de mejora, actualización o adecuación futura de estas infraestructuras con el fin de fomentar la actividad cultural y audiovisual en el municipio. Gracias. Sería esto. Gracias. Gracias. Izaskun. Esta primera pregunta también es parecida a la que hizo el compañero del bloque. El pasado 18 de diciembre se hizo público un informe del secretario municipal que no era un trámite más, es una alerta roja del estado del Concello. El máximo responsable jurídico advierte en su escrito de una situación insostenible en Culleredo por falta de personal y de un funcionamiento anormal de los servicios básicos. Y lo más grave es la conclusión del propio secretario. Señala que la ausencia prolongada de medios personales y materiales mínimos en la Secretaría Xeral hace imposible una dirección y planificación adecuadas y dificulta funciones reservadas por lei. Por eso deja por escrito que non me fago responsable do funcionamento anormal destes servizos e que, por coherencia, renuncia a unidades como informática e atención ciudadá que le fueron atribuidas por el Pleno en la modificación de la RPT del 2024. La situación de caos y parálisis que retrata el secretario la sufren los vecinos cada día. Lo notan en lo más básico, en licencias y expedientes que se eternizan, en mantenimiento que nunca llega, en las averías y reparaciones sin atender y en los servicios que dejan de prestarse. El informe lo ejemplifica. La oficina de atención telefónica personalizada se puso en marcha en junio para atender a los vecinos de Culleredo. Se cerró solo 3 meses más tarde, en octubre, por falta de personal. Y una de las dos oficinas de registro también podría acabar igual, cerrada, si no se incorporan trabajadores. Aquí lo que no vale es mirar para otro lado. Señor alcalde, usted y su gobierno son los responsables de garantizar que haya suficiente personal y calidad de los servicios. En su informe, el secretario dice que esta falta de personal se viene trasladando desde el año pasado tanto a usted como a su concejala de personal, Marta Figueroa, y aún así no se cubren bajas ni jubilaciones. Por eso, le queremos preguntar de manera clara por qué el alcalde y la concejala permiten que registro, padrón y atención ciudadana funcionen con la mitad del personal necesario mientras los vecinos sufren retrasos y colas. ¿Por qué el archivo municipal lleva más de 2 años sin personal, dejando expedientes y documentación sin gestionar? ¿Por qué no se han incorporado los funcionarios interinos prometidos en el programa de Administración Electrónica 2024-2027, incumpliendo compromisos oficiales? ¿Por qué el personal de secretaría tiene que asumir funciones para las que no está cualificado, sin reconocimiento ni compensación, mientras ustedes miran hacia otro lado? ¿Por qué no se cubren vacantes, bajas y jubilaciones, provocando que servicios esenciales estén al borde del colapso? ¿Cómo justifican que informática y atención telefónica estén bajo mínimos, paralizando trámites, expedientes y pagos? ¿Van a asumir alguna responsabilidad por el deterioro sistemático de los servicios públicos que ustedes deberían garantizar? Esta es la primera pregunta. Bueno, contestaremos por escrito. Yo creo que la respuesta que hemos dado a la pregunta registrada por escrito por el BNG ha quedado clara. Hay una situación que es la que es y una ley que es la que nos condiciona en las contrataciones. No podemos contratar todo lo que queremos, ¿de acuerdo? En cualquier caso... Entonces, a lo mejor... Disculpe, sí, perdón. No tenga tanta ansiedad. Esto, además, las preguntas no son para debatir. Se pregunta y se responde y se acaba ahí, si no presenten mociones. En cualquier caso, yo le voy a responder a cada una de sus preguntas por escrito y le explicaré pormenorizadamente a cada una de las mismas. Solamente comentarle que a lo mejor debe ir a preguntar a algún concello amigo cómo hacen para ellos tener cubiertos todos los puestos clave y ustedes aquí no son capaces, solamente eso. Pues esos concellos amigos a veces nos pedían a nosotros personal mientras tampoco tenían esos, también tenían esos problemas. Cuando nosotros tengamos ya todo el personal con la oferta pública que acabamos de sacar, pues a lo mejor ya estamos en esa situación. Vale. Pero si no, mientras no hay jubilaciones, mientras no hay situaciones que se puedan dar para poder contratar a todo el personal... Pero si tenemos jubilaciones que nos han cubierto desde el 2011, por favor, señor Riobó. De verdad, o sea, ya, sigamos con la siguiente pregunta. Hoy vengo a hablar de Fonteculler, uno de los barrios más importantes... Ya no le interesa que siga. Ya me lo hará por escrito, hombre, ya me lo dice por escrito. No le interesa. Hoy vengo a hablar de Fonteculler, uno de los barrios más importantes de Culleredo, con más de 3.000 vecinos. Y lo digo claro, señor Vivo, Fonteculler está abandonado. No es un descuido, es falta de planificación y de escucha. Los vecinos lo ven cada día, plazas sin mantenimiento, parques infantiles deteriorados, y con riesgos, aceras y calles en mal estado y un problema de aparcamiento que hace la vida cotidiana imposible. Hay ejemplos muy concretos. El Parque de las Brañas, la cubierta se derrumbó en 2020, hubo informes técnicos y 5 años después sigue sin solución y sin responsabilidades. El centro cívico Virginia Blanco sigue siendo inaccesible, para subir hay que salir al exterior, algo inadmisible para mayores, familias y personas con movilidad reducida. Y las plazas Santa Gema y Castelao están muy lejos de lo que merece un barrio con tanta población. Pocos juegos, suelo levantado, bancos sin respaldo y arreglos de aceras hechos sin planificación que restan aparcamiento y generan más caos. Por eso las preguntas para que los vecinos tengan respuestas son las siguientes. ¿Cuándo van a reabrir y poner en condiciones el Parque de las Brañas y asumir responsabilidades por 5 años de abandono? ¿Cuándo van a mejorar y ampliar los parques infantiles de la Plaza Castelao y Santa Gema? ¿Cuándo van a hacer accesible de verdad el Centro Cívico Virginia Blanco? ¿Por qué se hacen obras que eliminan plazas de aparcamiento sin alternativa y empeoran el problema? ¿Cuándo se harán realidad las plazas de aparcamiento prometidas? ¿Y cuándo va a dejar la improvisación y demostrar que gobernar no solo es anunciar? Perdón. Bueno, pues tendrá usted oportunidad, bueno, responderemos lógicamente, y tendrá usted oportunidad en el año 2026 de contribuir con su voto a que todo eso sea una realidad. Y por último... Hombre, vostedes no anterior pleno xa trouxeron unha proposta para mellorar o Parque das Brañas que aprobamos por unanimidade, pero van a ter oportunidade, despois vamos a ver o que votan. Por último, en Culleredo existen ocupaciones en suelo rústico conocidas desde hace tiempo. Teniendo en cuenta que la disciplina urbanística es una competencia municipal y que la Xunta solo actúa de forma subsidiaria, queríamos preguntarle cuántos expedientes de inspección y de restauración de la legalidad urbanística ha incoado este concello en los últimos años por ocupaciones en suelo rústico y, en concreto, cuántos siguen sin iniciarse pese a conocerse los hechos, qué actuaciones concretas ha realizado el concello y cuáles ha dejado de hacer y por qué motivo se ha optado por mirar para otro lado o por escudarse en la Xunta en lugar de ejercer las competencias municipales. Cuenta jurídica que le daremos cuenta, pero bueno, en cualquier caso, en suelo rústico la competencia es puramente de la APLU. Le responderemos jurídicamente. Y por último, hoy nos acaban de enviar las respuestas a las preguntas del pleno anterior. En la última pregunta que hacía sobre las actuaciones derivadas de la modificación de la Ordenanza Fiscal número 7 de A Coruña y cómo impacta en Culleredo, la respuesta que nos dan es: o Concello da Coruña aprobó inicialmente la modificación de esa ordenanza y una vez que se publicó el correspondiente anuncio en el BOP, se solicitó a los servicios técnicos su estudio. Bien, el BOP es de septiembre. Esto es lo único que nos pueden contestar. El informe, ¿qué dice el informe? No nos adjuntan informe, no tenemos nada más. Vamos a pedir un informe. Las tasas de saneamiento en los concellos de Culleredo, Cambre, Oleiros, Arteixo, están supeditados a unas ordenanzas y unas directrices que están marcadas por la Edar de Bens, donde estamos todos ahí. Es una consulta que se va a elevar a la propia Edar de Bens, al propio Consejo de Administración, para conocer en qué medida impacta en todo lo que ustedes plantean, y por eso hay que pedir un informe técnico y jurídico. Y en ese sentido, también hay que decir que también afecta, por ejemplo, la deuda que tiene el Ayuntamiento de Cambre con la Edar de Bens de más de 2,5 millones de euros en impagos, con lo cual a veces, bueno, pues vamos a tener que asumir alguna que otra cuestión. Pero la Edar de Bens es como el consorcio de las Mariñas, por buscar similitudes. Es una cuestión que tenemos que analizar desde la propia Edar. Sí, pero esta ordenanza fiscal es sobre el uso que se hace de nuestra agua por las canalizaciones de La Coruña, que antes no se pagaba y ahora quiere cobrar el Ayuntamiento de Coruña. Pues ahí es lo que tenemos que analizar, porque nosotros también le podemos cobrar por pasar por nuestro ayuntamiento. Pues tendrán que entonces analizarlo, para que no le repercuta a los vecinos de Culleredo únicamente. Eso es. Bien. Pues nada. Muchísimas gracias y desearles a todos una feliz entrada de año en el 2026. Muchísimas gracias.